cabeira de Doade. Un veciño de Doade, Lugo, cruzaba de noite polo camposanto parroquial e viu un bulto, e saír de el un remparo cativeiro, como dun lucecú. Claro, que era inverno e non era probable que fose este insecto a orixe daquela luz. Sen pensalo moito, doulle unha patada e aquilo botouse a rolos. E mesmo lle pareceu que semía un algo. Chegou a casa e dispúxose a cear o que a muller lle mañara. Foi entón cando viu sobre o mesado unha cabeira de morto. O home, como se nada, díxolle a cabeira: se queres cear, dígolle a miña muller que che poña un prato. A cabeira respondeu: non quero cear. Só veño para dicirche que non respetaches o meu descanso e mañá irás facerme compaña ao campo santo. Cuéntame música, perdón. Os avisos da morte. Un rapaz atopouse coa morte unha vez e fixéronse moi amigos. Entón o rapaz díxolle a morte, xa que eran amigos, que lle ia pedir un favor, que se podía avisar antes de ir por él, e así podría divertirse mellor. A morte prometeulle ao rapaz que así o faría. Despedíronse e pasaron moitos anos sen que o rapaz recibira ningún aviso da morte. Pero un día presentouse a morte diante do rapaz, que agora xa ia ido o vello, e díxolle que viña por él. O home, todo asustado, díxolle que iso non era o convido, que quedara de avisalo con tempo e que esas non eran palabras. A morte respondeu: branqueouche o pelo? Branqueou, contestou o home. Caeronche os dentes? Caeron. Cansáronse as pernas? Cansaron. Perdiches as forzas? Perdín. E logo, que máis avisos querías? Unha misa na noite. No vilar das Ameixeiras, parroquia de San Vicente de Aro, en Negreira, un labrego voltaba a noite cara a súa casa, logo de pasar varias horas moendo no muiño do lugar. Ao cruzar por diante da igrexa, veu que a porta estaba entreaberta, e dentro había luz. Como tamén sentiu unha ladaíña, entrou. Ollou entón a un crego dando misa, e a varios fregueses atendendo, todos de costas a él. Era ben estrano un oficio a tales horas, pero o home decidiu quitar a boina e sentar no último escano. De súpeto, todos os presentes deron a volta cara a él, e o paisano ficou aterrado ao comprobar que diante súa non había senón esqueletos, o crego incluído. A mañá seguinte, os veciños atopárono esmorado no adro da iglesia, medio ido e esbardallado. Non se sabe se recuperou ben o tino, pero sí que puido contarlle a historia a un amigo seu. Repasando a peza de roupa negra. Estaba o home no leito a punto de morrer e pareceulle que sentía algo mellor, e berrou pola muller para lle pedir unhas poucas papas que tiña antojo. Mais como a muller non respondese, baixou á cociña e encontrouna repasando unha peza de roupa negra. Que faz que non estás na cama? Preguntou a muller. É que quería unhas poucas papas, que me parece que teño debilidade. E ti coses? Repasa esta touca que me vai facer falla hoxe para o loite. E o home cai no chan, esterricado, xusto ao tempo no que, pasada a derradeira puntada, a muller facía voar o touco para deixalo pousar por entriba dos ombros. Algo?